a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. Patrocinan este programa. Que tal? Benvidos á Escola de Pais. O xogo é adictivo. Hai anos as primeiras apostas facíanse na idade adulta, pero hoxe os rapaces de 13 ou 15 anos xa fan a súa primeira aposta. Así o indican os expertos que aseguran que todo un colectivo de adolescentes está sendo empuxado á ludopatía. Todo isto prodúcese, ademais, pola facilidade de acceder a ese contido a tan só un clic. O bingo, a ruleta, o póker online son algunhas das novas formas de xogo que fan que moitos adolescentes estén enganchando dunha forma perigosa. A facilidade para acceder a elas ás 24 horas do día, tamén a privacidade que dá xogar a través de internet, son algunhas das razóns que os fan especialmente atractivos para este grupo de adolescentes. Desta problemática social que cada día parece ser máis intensa, imos tratar hoxe no programa e para iso contamos como cada semana con Concha David, directora de aprenderaeducar.org. Benvida, Concha. Hola, bien hallada. Contamos, ademais, con dous grandes expertos na materia, Manuel Isorna, ele é psicólogo e técnico do Plan de Prevención de Drogodependencias de Catoira e profesor asociado na Universidade de Vigo. Benvido, Manuel. Gracias. Contamos, ademais, tamén con Patricia Gómez, ela é doutora en Psicoloxía, traballa como docente e como investigadora na Facultade de Psicoloxía da USC, e ademais tamén é membro da Unidade de Psicoloxía do Consumidor e Usuario. A súa tese aborda precisamente o uso problemático de internet e das novas tecnoloxías entre os adolescentes. Benvida, Patricia. Moitas gracias. Como dicía, o xogo por internet parece ser especialmente atractivo ao grupo dos adolescentes, é dicir, entre os adultos dase máis, entre os adultos que son xogadores patolóxicos dase máis o feito de xogar a lotería ou xogar as tragaperras, en cambio parece que o mundo das novas tecnoloxías chama especialmente os máis novos. Agora, dende a Facultade de Psicoloxía, veñen de facer un estudo a nivel Galicia que demostra que sobre uns 4.000 alumnos sí que algunha vez fixeron algunha aposta online. Patricia é unha das que fixeron este estudo. Contanos un pouquiño en que consistiu. Bueno, en primeiro lugar, decir que fixemos varios estudos, estamos facendo dende o ano 2011 relativo a adolescentes e internet, e concretamente entre os máis recentes o proxecto Mocidade Online no 2014, onde tiñamos unha mostra de 44.000 adolescentes. Ali comprobamos que máis dun 4% dos adolescentes galegos de entre 12 e 17 anos fixeran algunha aposta no último ano. No último estudo, no 2016, cunha mostra máis pequena, pero igualmente representativa, de máis de 3.500 adolescentes galegos, esas cifras xa subían hasta o 6,5%. Polo tanto, estamos falando de que é unha realidade que vai en aumento entre os adolescentes galegos. Por que se está dando este aumento? Baixo o noso punto de vista, por unha parte, existe unha maior ou unha crecente aceptación social en canto ao xogo, é visto como unha forma de entretemento máis, por que non xogar? Ademais, tamén hai unha abundante publicidade agora en todos os, tanto, a nivel de sketches publicitarios na televisión, incluso, vai ligado moito ao deporte, que supostamente o deporte, é algo positivo, non? Vemos como, por exemplo, os equipos deportivos de primeira división galegos, ambos os dous, están patrocinados por unha casa de apostas, por Laquia. O sea que eso fainos ver que estános bombardeando un pouco todos os días e ademais, como ti ben dixeches, o feito de que sexa pola rede, a través da rede, facilita moitísimo. Ademais de, a expansión tamén que hai de apostas deportivas agora, por exemplo, nos bares e cafeterías, cando nun pasado non moi lonxano non existían todas esas facilidades, non? Son portas abertas para comezar a xogar. Manuel, non sei se ti estás de acordo en que precisamente o feito de que sea online, o mundo novas tecnoloxías, fai que máis que os adultos sexan os adolescentes, non? Esa maior porcentaxe de xogadores online.
tanto adultos como adolescentes, non? E o feito de que sea anónimo, de que non che pidan o DNI en ningún sitio, de que teñas acceso a calquer hora, porque non necesitas entrar en un horario restringido, pode ser cando os pais se acostan. Entón, un pouco como acaba de decir Patricia, non? Todo o que sea dar facilidades para que poidas xogar, pois o que fai é que máis persoas pois accedan a esta modalidade de xogo, non? Cal é o riesgo? Bueno, pois un dos riscos, como acaba de decir Patricia, é que hai unha pérdida de control porque non coñecen o mecanismo do xogo, porque de feito moitas casas de apostas empezanche dando cartos para que realmente empeces a soltar esa adrenalina, non? De si vou a ganar ou non vou a ganar. Crean esa falsa sensación de que podes controlar, de que realmente o xogo de azar se pode controlar, e cando se dan conta, sobre todo os rapaces máis novos, que suelen ter máis problemas de impulsividade a hora do xogo, e sobre todo aqueles que teñen problemas de impulsividade, como o caso dos TDAH, por exemplo, bueno, pues sabemos que as probabilidades de que queden enganchados ao xogo se van multiplicando. Porque normalmente, os adolescentes que se adoitan enganchar os xogos online xa teñen outras enfermidades ou son propensos a algo, a ansiedade, é dicir, hai como un canon específico. O que non sabemos é se hai un canon específico, se hai un perfil e ese perfil logo se transforma en que sean xogadores ou se o xogo leva a desarrollar ese perfil, non? Normalmente o que si solemos falar en ciencias sociales do que se chama factores de risco, non hai un solo, suelen darse unha serie de factores que contribuyen a que se vaya desarrollando ese tipo de conducta, non? Normalmente, evidentemente, suele haber pouco control parental, é dicir, non suele haber un control do que fan os seus fillos co móvil ou co ordenador, onde están o meu fillo, a que hora chega, cantos cartos maneja, sempre suele haber un componente familiar moi importante. Suele haber un componente social, como acaba de decir Patricia, non? É dicir, se a facilidade o vemos permanentemente nos programas de radio, pero permanentemente nos de televisión, vendo eventos deportivos, entón é moi difícil que alguén que non ten capacidade crítica de como funcionan os medios, pois é moi difícil que se resista en algún momento. E logo sempre ten que haber un componente máis persoal, non? É dicir, de problemas de autoestima, problemas de impulsividade, problemas afectivos en algún momento, sempre ten que haber algo persoal que te leva a consumir drogas ou a xogar. Cando suele e un pouco que o que decíamos ao principio, non? É dicir, o feito de xogar algunha vez non ten por que ser patolóxico, o problema é que, dependendo das características que se vayan dando destes tres componentes que decíamos, bueno, pois hai moitos que suelen desarrollar unha patoloxía, non? Que é a pérdida de control sobre o xogo, que é realmente o peligroso. Como pode saber un pai que o seu fillo está comezando a ter unha adicción, o sea, que xa é perigoso, non é xogar unha vez, que xa é algo perigoso? Bueno, o perfil do adolescente que xoga online e que ten problemas a ir a xogos de azar online suele ser un perfil como multiproblemático, non? Por unha parte vai asociado tamén moito a outras conductas problema online, como por exemplo, en maior porcentaxe poden ser ciberacosados ou ciberacosadores, nunha maior porcentaxe tamén practican sexting ou outras conductas problemáticas, en maior porcentaxe teñen un uso problemático de internet, é dicir que están moitas horas conectados. Por exemplo, o xogador online soe conectarse entre as 12 da noite e as 8 da mañá, suele ser a franxa horaria preferida. De feito, no último estudo mirábamos cal eran as diferenzas entre aqueles rapaces que se conectan a partir das 12 da noite e os que se conectan antes, e vese que hai un patrón problemático, non? Que vai asociado a diferentes condutas problemáticas en internet, pero tamén de maneira offline. Tamén están relacionados con un maior consumo de alcohol, con un maior consumo de drogas, o sea que hai que estar un pouco atentos a todo no seu conxunto, non? Porque iso é o que nos vai dar un pouco a voz de alarma. Tamén o feito de que, se poñan moi ansiosos, se non poden estar conectados a internet, podenos indicar que está pasando algo, non? Que en internet atopan algo que non son capaces de atopar fora, entonces iso tamén nos podería dar certas pistas. Concha, non sei se crees que, por exemplo, o feito de que os rapaces teñan tanta facilidade hoxe para acceder a internet ou para acceder a un teléfono móvil xa con 11, 12 anos é unha dos principais causantes disto? Vamos a ver, se le está poniendo a los niños, porque aún son niños, es decir,
hay una parte de ellos que aún son niños y otra parte que quiere ser hombre, pero están en esa fase de preadolescencia, cuando hablamos de los 12, 13 años, se le está poniendo un arma en las manos que tiene una dimensión totalmente imprevisible. Es decir, les estamos dando una puerta, una llave, ¿vale? Con una puerta abierta a todo un mundo, y como todos sabemos los adultos, el mundo es tremendamente peligroso. Es decir, hay que vivirlo, pero dentro del conocimiento de los peligros que tiene. Y lo cierto y verdad es que la mayoría de los padres desconocen totalmente el peligro el peligro real. Es decir, hasta hace poco se estaba hablando del acoso a través de las redes, del hecho de que las niñas subían determinadas fotos, ¿vale?, a las redes sociales, y que eso podía marcarles pues su adolescencia e incluso su futuro más inmediato. Se nos ha estado diciendo del hecho de subir comentarios, fotos, determinadas posiciones en esas fotos, también incluso a los chicos, que de alguna manera a la hora de buscar su puesto de trabajo se pueden ver ante un problema por una foto que hicieron en un momento loco. De todo eso hemos hablado, incluso hemos hablado en este programa. Y cada año que venimos aquí a esta mesa nos encontramos con nuevos problemas. Y yo digo, Dios mío, ¿qué estamos haciendo con nuestros jóvenes? Es decir, ¿hasta dónde tenemos que estar los padres preocupados por todo lo que pasa? ¿Y hasta dónde tenemos que estar preocupados por la permisividad que tenemos a la hora de decir que mi hijo tenga el teléfono como todos sus compañeros? Y yo le pregunto a esos padres que a los 12 años, es más, que con 8 años, cuando hacen la primera comunión, les regalan el teléfono móvil. Y yo les digo, con 8 años, ¿dejarían que su hija o su hijo se tirase desde un 5º piso, aun sabiendo que abajo podía haber un colchón para salvar? Quiero decir, ¿les dejarían tirarse de ese puerto, en ese muelle abajo? Y sin embargo, les estamos poniendo en las manos un arma con el que se pueden destruir. No lo entiendo. Mira, en estos meses, concretamente en el mes de noviembre, lo ha dicho muy bien Patricia, nosotros tuvimos conocimiento por nuestro trabajo en el gabinete de un chico que ahora mismo está ingresado, pero que estaba totalmente metido en el mundo de la droga, de la marihuana, pero que nosotros sabíamos que había algo más hasta que efectivamente se descubrió que había cocaína, pero es que había más. Había justamente, él intentaba conseguir dinero a través de las apuestas. Es decir, y además me decía a mí, tía, esto hay que llevar mucho tiempo en ello para saber cómo se consigue. Esto no se aprende de la noche para la mañana, me decía él a mí. Dice, aquí hay que saber, tú si quieres ganar dinero, vente conmigo que yo te enseño. Un chaval que cumplió sus 16 años el 5 de diciembre, que el 5 o el 6 de diciembre. Es decir, vamos a ver qué peligros tenemos y cómo nos encontramos y qué responsabilidad tienen las administraciones también. Es decir, los padres tenemos una, muy clara. Es decir, le estamos dando al muchacho una conexión a Internet ilimitada, cuando estamos diciendo que hasta los 16 años no se debe de tener un móvil con datos. Y hemos dicho aquí también por activa y por pasiva que no se debe de tener el ordenador nunca en la habitación, sino tener en un espacio común, como pueda ser el salón o como pueda ser una biblioteca si en casa de cada uno la hay. Quiero decir, sabemos la responsabilidad de los padres, pero yo también tengo que hacerme esta pregunta, es decir, ¿dónde está la administración para regular el que los chicos no tengan acceso y que también se hagan unas campañas de divulgación en el sentido de que se conozcan cuáles son los problemas? Porque no nos engañemos, al final es un problema de todos. Es decir, desintoxicar a esos chicos cuesta dinero a las administraciones. Ya no digo a los padres, pero a la administración también. Entonces, bueno, yo lo que no puedo entender, porque por mucho control parental, eso es otra cosa que también vosotros sois mucho más entendidos que yo, y sobre todo tú, Patricia, que veo que controlas este mundo de las redes sociales,
Es decir, decimos, los padres ponemos el control parental, ¿no?, en nuestro ordenador, que por cierto me he enterado yo también estos días a raíz de otro caso, que no debe de ser una aplicación de estas que te bajas gratis de internet, sino que debe de ser una aplicación que uno se compra porque tiene mucha más capacidad de control y porque también tiene una mayor capacidad, digamos, de no ser desconectada por parte de los chicos. Es decir, que ese control parental que se coloca en los ordenadores, si es de pago, es mucho más efectivo que esa aplicación que a veces los padres se bajan en la seguridad de que puede funcionar y al final no funciona, ¿no? Isto é así. Sí, bueno, no noso caso, a verdade é que sempre apostamos máis que polo control parental no sentido dun dispositivo que nos axude a regular aquelo que os rapaces poden ver por un acompañamento parental, porque os pais estean presentes no acceso á web dos seus fillos, sobre todo tú puedes estar os entre primeiros los 12, pasos. 13 años, pero a partir de ahí el adolescente lo que te dice es marca distancias con respecto a tal, y lo que no le gusta es que su padre o su madre estén ahí controlando lo que él está viendo en el ordenador. Claro, sí, por suposto. O que pasa é que se isto comezamos desde abaixo, non? Cando os rapaces, sobre todo, pois lle gusta ensinarnos que fixeron en internet, a foto que retocaron con Photoshop, o que acaban de subir a Instagram, é máis sinxelo que non lo sigan contando de vez en cando, non temos que... Eles tamén teñen unha parcela de intimidade, non? Igual que lle preguntamos, pois, cando van dar unha volta con quen foron, que foron facer, que fixeron en toda a tarde e demais, pois é un acompañamento neste sentido. O control parental é certo que pode parecer un pouco a clave que nos salvagarda, pero hai maneiras de, como ti ben dis, pero tanto os de pago como os que non son de pago, de que os rapaces se queren poden facer unha triquiñuela, de que se non poden ver o que queren na casa, poden o ver na biblioteca do instituto ou nun CEMIT, ou hai moitos sitios hoxe por hoxe onde se pode acceder a internet. Entonces, non sempre, bueno, o que animamos é a educar no uso responsable de internet. Ademais, tendo en conta que esta educación no uso responsable de internet vai axudar a previr non só, por exemplo, apostas na rede, que é no que estamos falando agora en concreto, non? Sino tamén pois, o uso problemático, o sexting, o posible grooming, todos os perigos, os posibles perigos que hai na rede. Por outra parte, é verdade que, bueno, non temos que demonizar a rede, non? Que sabemos que ten moitas cousas boas, e nesa educación no uso responsable tamén está o poder potenciar as potencialidades, non? E as cousas boas que ten internet. Pero sí que é verdade que os pais teñen un papel moi importante, aínda que isto é unha responsabilidade compartida, dende logo, dende as escolas, dende as administracións e as institucións, dende as casa e dende os propios adolescentes e os propios rapaces. Sí que é verdade que, por exemplo, pois neste estudo do que falábamos, o 80% dos rapaces que apostaron algunha vez neste último ano din que non hai ningún tipo de control dos seus pais, cara ao seu uso de internet. Non nos referimos ao control parental á aplicación, senón a que non hai ningún tipo de regulación, normas, límites. Entonces, da mesma maneira que as normas e os límites son beneficiosos pois para os rapaces noutros ámbitos da vida, este tamén é outro, non? Entón, hai que tratar de incorporar. E quizás, bueno, pregunto, un dos problemas polo que mellor moitos pais non controlan o que ven os seus fillos en internet é porque aínda existen moitos pais que non saben utilizar, non, as novas tecnoloxías e o mellor eles tampouco saben que perigos poden atoparse aí o seu fillo. Eso é verdade, é así, que é unha realidade, non? Que os rapaces moitas veces levan a adelantadilla fronte aos pais. Pero, bueno, unha opción, por exemplo, é que os rapaces axuden os pais, que deixemos que nos ensinen. Se eles saben máis deso, por que non nos van ensinar? Cando decidamos, pois, por exemplo, que o noso fillo pois vai facer unha conta de Instagram ou de Facebook, pois podemos facernos unha paralelamente, que el nos axude, e podemos seguirnos. Bueno, non lle vou pedir que me dé as súas claves, que vai a ver as súas mensaxes privadas, pero o que comparte no seu muro, por exemplo, sí que podo estar atento. Ahí voy a corregirte en una cuestión. Es decir, nosotros defendemos, desde Aprender a Educar, que los padres tienen que tener un control sobre las claves del teléfono, sobre todo cuando hablamos de menores de 16 años. Tenemos que tener un control de las claves, un control
de saber qué es lo que suben a las redes sociales, así sea, bueno, pues el Instagram, y luego ahora creo que salió otro nuevo también, que no me acuerdo el nombre, o Facebook o cosas de este tipo. Es decir, los padres sí que tienen que ejercer ese control, y además los hijos tienen que saber que se ejerce ese control. Es decir, no es malo, es decir, es establecer un contrato, ¿vale?, en el cual yo te cedo el uso de este teléfono, porque el teléfono, no nos olvidemos, que es de los padres. Y normalmente mejor el de los hijos que el de los padres o el del profesor. Entonces, yo te cedo el uso de este teléfono y además lo pago todos los meses con la condición de que se me autorice a supervisar, tal. Y es un contrato que estableces con... Y desde luego, en nuestro caso, los chavales lo cumplen sin ningún tipo de problema. Es decir, no ponen ninguna objeción porque evidentemente es eso o quedarse sin el móvil. Es decir, porque bueno, además hay una cosa, ahí discrepo un poco. Patricia, yo ahí soy muy, en esto soy total y absolutamente que no cambio de opinión por lo siguiente. Además, les explico a los chavales, cuando se trata de hacer el contrato, les digo, mira, no solo es que el teléfono lo paga tu padre o tu madre, no solo es que la conexión también, es que además lo que tú hagas de forma ilegal dentro de eso, o sea, con ese móvil, la responsabilidad civil, que es algo que todavía no se está aplicando en este país, salvo en aquellos casos concretos donde, digamos, hay un delito, pues incluso voy a decir de sangre, ¿no? Es decir, cuando hay un acoso y cuando hay una pelea y cuando se llega a algo más fuerte, no se está aplicando. Pero hasta ese momento. Pero sí es cierto que hay un código civil y que el responsable civil subsidiario de ese menor es el padre. Y por lo tanto, si yo soy el responsable civil, así como en mi vida diaria, si yo me hago responsable de una persona, puede ser adulto o puede ser una persona con una minusvalía, yo soy responsable de mi hijo y por lo tanto nadie me puede decir a mí que no tengo que controlar qué es lo que mi hijo hace en un ordenador o con un teléfono móvil. Y es tan claro como que yo establezco ese contrato. Si lo quieres, es lo que tienes. Y si no, pues lo siento. Como decía el otro, ajo y agua. O risco de isto tamén pode ser que eles acepten ese contrato, que na maioría dos casos seguramente o cumplirán, non? Pero pode haber outros casos nos que decidan abrir un perfil paralelo, no que pois de verdade se expresen con outro nome ou demais, e entón temos un perfil blanco e puro para os nosos pais que teñen as claves, e un perfil un pouco máis oscuro ou onde digo que me apetece e demais, non? Por eso, de aí que nos, bueno, votamos un pouco pola responsabilidade. No, de todas formas también eso se puede controlar, Patricia, quiero decir, tú si ese aparato móvil cada X tiempo hay una persona que lo revisa, sabe perfectamente si hay un perfil tal o hay un perfil cual. Es decir, si los padres de verdad nos preocupamos de ese peligro, también es verdad que hasta ahora no eran muy conscientes, es decir, yo ya los míos son muy mayores, ¿no? Pero yo observo los padres que vienen a nuestro gabinete y de verdad que no son conscientes. El otro día una madre me decía, no, mi hija le hice la cuenta en Instagram, que se la hice yo además, pero solo tiene sus 4 amigas. Y le dijimos, mira, no es verdad. Tiene sus 4 amigas, más los 5 amiguitos, más los amigos de su hermano que tiene 16 años. Entonces, no es cierto. ¿Ella lo vigilaba? Tampoco era cierto que lo vigilaba. Es decir, ella confió. Confió porque, bueno, era una niña con unas notas estupendas, una niña que se porta muy bien, una niña que tal, pero al final es una niña con una ventana abierta al mundo. Y no hay más. Hai unha cuestión que creo que nos ten que facer reflexionar a todos. O que pasa é que nun país como o noso, onde a veces decir no ou establecer límites ou poñer normas está como moi mal visto, non? Parece como que provés de outro régimen. Pois a verdade é que en este país establecer límites e normas non está ben visto, non? De feito, hai que utilizar palabras como control parental e cousas polo estilo, porque realmente queda bastante peyorativo utilizar estas palabras, non? O que sí queda claro é que tanto os propios adolescentes, non?
que a veces se creen ou nos creemos cando un adolescente que estamos exercendo a nosa libertad como os propios pais, eu creo que a administración non nos pode deixar, entre comillas, os pés dos cabalos, non? É dicir, a industria da telefonía móvil e a industria da internet en este momento move millóns e millóns de euros. Vale? É dicir, eso está clarísimo. É dicir, o primeiro detalle, ou a primeira, entre comillas, non? Como digo o noso compañero Antonio, o primeiro regalo que se lle fai na primeira comunión ou por aí xa é o móvil, non? Pero ademais non é calquer móvil, é a última generación dun móvil que vale unha cantidad de cartos impresionante. Se nos facemos o cálculo do que se ingresa pola venta de móvil, máis la conexión a internet, máis todos os programas que se baixan, E los impuestos. É unha barbaridade. A administración está se lucrando desto. E quen di a administración non é unha señora, nin un señor que vai por aí. A administración está composta por persoas responsables que evidentemente se deixan influenciar pola presión que reciben ao mesmo tempo de directivos e directivas destas grandes casas comerciales a nivel de telefónico como de internet. En Inglaterra, ante este problema, que son moito máis pragmáticos que nós, estableceron un criterio, e é dicir, mira, ti vas a ter o móvil, non hai problema, pero para darte de alta en determinada, por exemplo, en pornografía, vale, non vamos a decir, xa non vamos a prohibir a pornografía, ¿no? Pero para que ti poidas baixar pornografía en este ordenador e en este móvil, non é simplemente marcar unha página web e acceder, non, ti teste que dar de alta, registrarte en isto para que a través deste móvil poidas acceder. Isto non é un delito, nin é nada, simplemente te registras, porque así estamos garantizando que o propietario deste móvil ten máis de 18 anos e ten o consentimento que realmente, porque moitas veces nos encontramos, non sei se vos acordades daquelas líneas telefónicas eróticas que marcabas o número de teléfono e logo chegaban unhas facturas aos pais que, como acabas de decir, ao final quen tiña que pagar era o pai, que non era o menos, non? Entonces, eu creo que se a administración realmente quixera exercer como administración e proteger os seus ciudadanos, porque ao final isto é unha protección, non se trata de prohibir nada, simplemente de proteger, o que tiñan era que non permitir que sea determinados, en este caso, como sabemos o peligroso que pode chegar a ser o xogo online, pois evidentemente non se vai prohibir xogar, pero para acceder a determinadas páxinas de apuestas, ti tes que dar de alta, que non podes acceder libremente, non? Estoy totalmente de acuerdo. E iso non é tan difícil. Non é tan difícil, é dicir, é simplemente que quen nos goberna, sepa exactamente como funciona e os peligros que ten a rede. Non se trata de prohibir nada, porque a palabra prohibir ten unha connotación moi negativa, pero se trata de que ti teñas que registrarte, vale, pedir os datos, número de teléfono, número de persona, unha persona maior de edad que se va responsable de que vas a acceder a través deste teléfono a xogos online, a xogo online, a páxinas de prostitución, o que falábamos antes de entrar, ¿no? Todas as páxinas a favor do anorexia e da bulimia, que ti queres acceder, non hai problema, pero tens que dar de alta. O que non pode ser é que poida acceder unha rapaza de 14 anos a páxinas onde lle explican como ten que vomitar ou como ten que facer para esconder o vómito de seus pais, que me parece unha aberración. Hai de feito, hai moitos profesionales que levamos anos solicitando isto, non? Pero rapidamente se nos corta a cabeza, non? É dicir, como te vas a entrar aquí? E é curioso, porque cada vez que nos encontramos, a pesar de que queremos protexer a saúde pública, a pesar de que me dedico á prevención, intentamos prevenir e evitar problemas a nivel social, automáticamente se nos tapa moi rapidamente a boca. Por qué? Porque o poder económico do que estamos falando é enorme. E os nosos políticos non saben poñerlle frente a isto ou non queren, non? Porque máis ben teño moi claro que non queren realmente enfrentarse a dúas potencias como son, por un lado a telefonía e por outro lado a internet. Pero entonces, Manuel, habrá que poner sobre la mesa también los derechos que tienen los padres, digamos, a defenderse frente a este tipo de actuaciones. A administración, como acabas de demostrar antes, a administración te deja mire, usted es responsable de lo que acaba de decir su hijo y usted pague. Sí, pero vamos a ver, pero pago, fíjate qué situación, esto teño falado con compañeros xueces, con conocidos que son xueces, por un lado, a mí como pai non me permite coller o móvil do meu fillo para ver as conversacións de teléfono que mantén no WhatsApp ou que mantén Instagram, non me permite entrar no seu Facebook. É dicir, porque é privado, fíjate, a pesar de que é menor de edad e realmente non debería estar registrado,
A mí como pai non pode invadir a súa intimidade, pero sin embargo o Estado si me fai responsable subsidiario dos insultos que acaba de facer e que sale un xuicio que me tengo que pagar como ten 3 ou 4 mil euros. Isto é un pouco unha incoherencia que realmente, bueno, pues yo siempre digo que los padres nos unimos muy poco. Quiero decir, están las AMPAs en los centros educativos y tal, pero se trabaja muy poco en pro digamos, del interés común, ¿vale? Es decir, todos estamos muy ocupados en trabajar, en tener todos los bienes de consumo que tenemos que tener, pero la realidad es que nos preocupamos muy poco de esos peligros que podrían ser evitables si nosotros nos implicásemos más, ¿no? Yo recuerdo en mi generación que los padres, y lo siento, y siento tener que ser tan clara, pero se implicaban muchísimo más en la educación y en las problemáticas de los hijos de lo que hoy lo hacen, teniendo hoy más medios a su alcance, ¿vale? Y teniendo más posibilidades, o sea, medios de conocimiento y posibilidades económicas, ¿vale? Pues lo hacen menos. ¿Por qué digo esto? Digo esto porque yo aquí, en un caso que estaba tremendamente enfadada por la situación concreta que se estaba dando en los centros escolares con respecto al consumo de cannabis, yo dije una cosa, y es que los seguros escolares, ¿vale? En el momento en que se demuestra, y se puede demostrar, que un chaval comienza su consumo dentro de ese centro escolar, es responsable tanto el seguro escolar, y así lo asumen algunas comunidades autónomas, como en la propia administración. Y el día que algún colectivo de padres se unan en busca de reclamar de las administraciones, de las distintas administraciones, como también en el caso como nos ocupa ahora del juego, ¿vale? Porque al fin y al cabo lo único que se está pretendiendo es que nos volvamos un país como Estados Unidos, donde por cualquier cosa se tiene que ir al juzgado o judicializarlo, ¿no? Porque, vamos a ver, estamos diciendo el juego está permitido, pero ¿está permitido para quién? Para mayores de 18 años. Entonces, ¿cómo es posible que se permita, de la forma que sea, el acceso de un menor al juego? Y yo me pregunto también, esas asociaciones que hay normalmente que están trabajando, que esa es otra de las cosas, que en este país lo que es la parte del asociacionismo parece que en vez de volcarse en la defensa de aquellos a los que supuestamente, por los que supuestamente se ha creado esa asociación, las asociaciones de ludópatas, madres que hay que hacerles un monumento contra la droga, es decir, toda esta gente, ¿dónde está? ¿Qué está haciendo ahora? ¿Dónde está luchando? No sé, pregunto porque yo esas preguntas me las hago y digo, ¿dónde están? Es decir, ¿qué están haciendo? Porque precisamente estos niños no caigan en una ludopatía inicial, porque es lo que van a caer, es decir, porque empiezan, apuestan a caballos. Es que ahora además es como el sistema, digamos, americano, el sistema inglés, donde se apuesta absolutamente por todo. Es decir, ¿quién va a ganar la copa de no sé qué? Pero no algo que decimos, pues la copa del rey o la copa, que también, pero quiero decir, las cosas más insignificantes, o quién va a sacar más puntos o va a ganar más Goyas, o quién va a... Es decir, se apuesta absolutamente por todo, que es un poco la mentalidad anglosajona, ¿no? Sí, é verdade eso, non? De que cada vez pode ser apostar por máis, incluso pois cornes do que vai pasar nun partido de terceira regional ou demais. A colación do que estábamos falando, penso que tamén vou reflexionar que a lei sempre vai un pouco por detrás do que está acontecendo, non? E que a lei tamén creo que hai que ter en conta que non prevé, non é unha arma de prevención, senón no caso de que suceda, que se vai facer. Con isto quero dicir, existen tamén unha lei que proíbe a venta de alcohol a menores. E sabemos que os menores compran alcohol. Pero porque non se quiere cortar. Patricia, lo mismo que se prohíbe que no puede haber menores de 16 años en las discotecas, o 17, no recuerdo ahora mismo, y sin embargo, tú te vas a cualquier discoteca y están todos los sábados o los domingos las discotecas con chavales de 14, 13 y 16 años, todas las que conocemos. Es porque no se quiere eliminar, no interesa, no conviene. Entonces temos que ter claro que a legislación é unha parte importante para tratar o tema, pero que non vai ser a panacea, non? A solución dos nosos males. Por eso creo que ao paso anterior, que é a prevención,
o tratar de previr todo isto é un pouco tamén o camiño. Por exemplo, de feito, en Dublín existe un centro onde traballan sobre ciberbullying dende hai moito tempo, un equipo moi potente, e din, por exemplo, que non é bo darlle aos rapaces ultimátums, non? De dicirlle, bueno, si como fagas algo, cuidado co que faz na rede, porque como fagas, sacamos o móvil e acabouse todo. Este é o motivo que eles soen decir cando descubrimos que están sendo, por exemplo, ciberacosados e non nos dixeron nada. Pero por que non nos dixeches nada? Se nos somos teus pais, podemos te axudar. Bueno, o temor a perder todos os seus privilexios tecnolóxicos, ao final o que fai é que poñan nunha balanza, non, o que gañan e o que perden, o dicilo e o poder perder o seu móvil, e entonces deciden asumir, é mellor que me pasen estas cousas malas, pero tamén ter a parte boa. E a parte boa é poder socializar cos meus amigos, a parte boa é poder expresarme en internet, é unha ferramenta da nosa propia identidade, non? A identidade virtual, nós o que somos, moito está en internet, non? Se vas de vacacións e non o pos nin en Facebook nin en Instagram, non fuches de vacacións, en realidade. Entonces, perder todo iso, parece un pouco así, pero, bueno, é un pouco verdade, non? Perder todo iso é o que fai que moitas veces non nos conten, non? Entonces, é verdade que a regulación e o control parental é moi necesario. De feito, bueno, eu penso que sí que estamos no primeiro paso, que é o de sensibilización, non? Que os pais sí que están polo menos preocupados, incluso algúns moi alarmados sobre o que sucede, pero agora é necesario que chegue o seguinte chanzo, que é o de poñernos mans á obra e facer algo máis que botarnos as mans á cabeza, ¿no? No, yo estoy de acuerdo también con lo que acabas de decir, Patria. Es decir, y lo decía también antes Manuel, es decir, la prohibición nunca es buena, porque además lo sabemos todos, es decir, ya desde Adán y Eva, cuando tú le dices no hagas esto o no cojas esto, es cuando justamente lo van a hacer o lo van a coger. Es decir, no se trata de prohibir, ¿vale? Pero sí se trata de regular. Y eso, y de conocer. Por eso también nosotros, al hilo de esto, me vas a dejar que haga un apunte mío, que el próximo día 18 de febrero, que es sábado, en Violoncello Blu, bajo la dirección de aprenderaeducar.org Galicia, pues tenemos un taller precisamente sobre control parental en las redes sociales, donde precisamente lo que se va a tratar es de explicarle a los padres los peligros que tienen las redes sociales y cómo prevenir, ¿no? Y lo vamos a hacer también con chavales, es decir, con padres y con chicos. Bueno, nosotros ya trabajamos más con adolescentes, ¿no? Con chavales a partir de 12 años, pero bueno, en este caso es dirigido a los padres y a los adolescentes. Bueno, eu quería vos preguntar tamén, no caso de que un adolescente xa teña unha adicción a un xogo online, cal é a solución? Que deben facer, neste caso, os pais? Como deben actuar? Bueno, hoxe en día, polo menos ata que eu sei, está un pouco complicado, porque dado que é algo novo, non? Reaccionamos un poquinho máis tarde a onde dirixirnos, moitas veces non sabemos moi ben. Existen as unidades de conductas adictivas, as UCAs, en diferentes puntos do país, e dende aí pódese acceder a axuda profesional. E despois tamén hai outras asociacións ou ONGs que nos poden axudar a tratar de reconducir esa situación. Tamén os técnicos de prevención, por exemplo, de concellos. En Aprender a Educar tratamos ese tema de adicciones, es decir, con los chavales, pues eso, desde los 10, 11, 12 años en adelante, y sí, constatamos que efectivamente hay de todo tipo, pues esto, el tema de cannabis, el tema de las apuestas, la adicción a internet. Yo tengo comentado aquí un chaval con 19 años que llevaba 3 años encerrado sin salir de casa, continuamente frente a un ordenador. Es decir, sí que tratamos ese tipo de adicciones. E, bueno, como última parte do programa, deixando un poquinho de lado xa dos xogos online, bueno, centrarémonos en Manuel para preguntarle un pouquiño sobre esa reunión que tivo lugar hai 2 semanas en Catoira, na que vos reunistes unha serie de expertos de prevención de tabaquismo e cannabis, non? Contanos un pouquiño en que consistiu. Bueno, pois hai un grupo que se chama Grupo EBIT, que é un grupo formado por 15 profesionais de toda España, que emana, ese Grupo EBIT emanado do que é o Comité Nacional de Prevención do Tabaquismo.
O Comité Nacional de Prevención do Tabaquismo, para que os televidentes se fagan unha idea, foi o que chegou a aprobar a lei, ou que presionou para que se aprobara a lei en España por exemplo, para que non se poida fumar en lugares públicos, para que reducir a publicidade do tabaco, e realmente iso emana da presión exercida polo Comité de Prevención do Tabaquismo. É verdad que os índices de consumo de tabaco en España se van reducindo, pero o que constata o Comité Nacional de Prevención do Tabaquismo é que se está disparando o consumo de cannabis, de marihuana, na maior parte dos casos asociado a tabaco, non? É dicir, realmente, entonces, hai que investigar eso, porque é un fenómeno totalmente reciente, que non se daba anteriormente, e entonces aparece pues, o que é o Grupo EBIT. É un proxecto que está financiado polo Plan Nacional sobre Drogas, é dicir, se pide cada ano financiación e nos van dando unha serie de cartos para facer investigación e facer determinadas tareas. O primeiro ano simplemente fixemos unha revisión bibliográfica de todo o que se estaba publicando no mundo relacionado co consumo de cannabis con tabaco, desde factores familiares, temas bioquímicos, temas si realmente se fuma porque a vía é moi similar, é unha vía fumada, das dúas cousas, bueno, e se fixo unha publicación. O segundo ano foi o ano pasado, no 2016, e nos deron para facer unhas infografías, non, para sensibilizar a población do que realmente estaba pasando, non, do que hai, porque se dá porque se fuman as dúas sustancias maioritariamente de forma conxunta. E este ano, no terceiro, o EBI 3, pois nos lo deron para intentar elaborar materiales de prevención, non? É dicir, xa como é algo reciente, tan reciente, pois non se contempla, por exemplo, en ningún programa de prevención se traballa, por un lado se traballa sempre no que hai actualmente, non? O tabaco por un lado e o cannabis por outro, pero non se trataba nunca de forma conxunta. Bueno, pois, o mesmo sucede no tratamento. Cando ti vas a unha unidade de tratamento, pois hai unidades de tratamento de tabaquismo e unidades de tratamento de cannabis, pero non hai, curiosamente, que se trate conxuntamente. Entón, o que se intenta é crear un material novo, didáctico e preventivo para que se acoplen aos distintos programas preventivos e tamén asistenciales, non? E un pouco no que, bueno, pois hai que entonces o que facemos o grupo normalmente nos reunimos 2 veces ao ano. Nos anos anteriores pois se reuniron en Barcelona, Madrid, Valencia, etcétera, etcétera. Bueno, pois este ano lle dixen que tiñan que vir a Catoira e pois ali nos reunimos e, bueno, pois moi ben, non? E agora no mes de abril, pois xa acordamos que é o que vamos a facer, desos 15 nos distribuimos unha serie de tareas. E agora en Zaragoza, no mes de abril, pois xa temos que levar todo o material elaborado para debatir xa dar os últimos vistazos e xa proceder á súa publicación. É un pouco o que estamos facendo. Que tratastes exactamente, non, nesta reunión de hai 2 semanas? Cales foron os temas que saliron? Realmente, a ver, un pouco para que os ointes se fagan unha idea, o que está pasando en este momento, con datos 2015, en España se calcula que empezaron a fumar sobre 138.000 adolescentes tabaco. No 2015 hai o que se chama novos casos de empezar a fumar e se calcula que empezaron sobre 138.000. Pero cando nos vamos a ver o número de persoas que empezaron a consumir cannabis, se nos disparan 20.000 personas por encima, prácticamente aproximadamente moi cerca de 160.000 personas, 158.000, non? É dicir, isto é algo que nunca se había dado en España, nunca se había dado que o número de personas que empecen a fumar cannabis sea maior que o número de personas que fumen tabaco. Por que se dá esta situación? Por que chegamos a esta situación? Non? Bueno, pois temos que, evidentemente, hai moitas razóns que explican, pero unha delas é que durante prácticamente unha década, entre outras moitas cosas, pola presión que exerceu o Comité Nacional de Prevención do Tabaquismo e moitísimos profesionales, e tamén é verdad que ca axuda das administracións se foi sensibilizando a población do negativo e do perxudicial que era o consumo de tabaco na población, non? Entón, bueno, pues, algo que nos sorprendeu a todos foi como o día 31 de decembro se permitía fumar en bares, discotecas, etcétera, etcétera, e o día 1 de xaneiro, se nos acordamos, que recorda 2010, pois a xente deixou de fumar nos lugares públicos, deixou de fumar en todos lados e non houve prácticamente ningún problema, non? Porque, eu sempre o digo, é dicir, a población española é maior de edad para moitas cosas, non? O exemplo que poñemos moitas veces do botellón, estou convencido que se falla o mismo co botellón, vos podo asegurar que a población entende perfectamente o porqué desa medida e a vai a respetar, pero necesitamos que alguén de arriba tome un pouco a medida, non? Pois no consumo de cannabis o que nos estamos encontrando é
que mentre se estaba loitando ferozmente contra o tabaco, hubo unha campaña, pero demoledora, e non hai máis que recurrir ás hemerotecas para ver titulares, donde fumar cannabis cura el cáncer, fumar cannabis lo curaba todo, donde están investigando e descubren que cura los tumores cerebrales, é dicir, foi unha aberración de tal calibre que a maior parte da población foi pensando e creendo que fumar cannabis era moito menos perxudicial que fumar tabaco, non? Eso foi calando na sociedade, por un lado íbamos vendo que fumar tabaco era moi negativo, pero por outro lado, digamos que se deixou, entre comillas, unhas falsas, porque logo é mentira, realmente a xente que ten esclerosis múltiple non lle cura a esclerosis múltiple, como moito fumar cannabis lle mellora un pouco a sintomatoloxía, non é verdad que cure o cáncer, como moito que fai fumar cannabis, sempre e cando o médico recete, porque ten que haber unha patoloxía, pois realmente vai un paliativo dos vómitos que produce a quimioterapia, pero en ningún momento cura nada, non? Sin embargo, o mensaxe que foi calando na sociedade foi outro, non? Tamén é verdad, porque as administracións miraron para outro lado, é verdad que realmente se deixaron un pouco, hai que ver quen está detrás deste tipo de campañas, entre outras moitas cosas está a propia industria do tabaco, pero xa sería para debate. Entonces, nos estamos encontrando con que a población durante esta década foi recibindo un mensaxe que realmente o consumo de cannabis non era tan negativo como o consumo de tabaco. E iso se demostra, pois claramente agora, nestas índices de prevalencia que vos estou dicindo, onde realmente a xente empeza fumando máis cannabis que tabaco. Isto hai que darlle a volta, é dicir, son dúas drogas, as dúas son moi perxudiciales para a saúde. Si é verdad que o cannabis ten propiedades terapéuticas, bendito sea, sempre o digo, é dicir, que ojalá sea verdad. Pero no las tiene, no quiero que quede eso en el aire porque los chavales ven el programa y después enseguida me rebaten, sí, que el otro día en el programa dijeron que sí, pero ten que ser baixo control médico e hai que ter unha patoloxía, é dicir, eu sempre digo, a morfina é maravillosa e estupenda e eu non vexo a nadie que diga que hai que mandar poñéndose parches de morfina permanentemente, non? Os antidepresivos, como os antidepresivos son moi buenos, pois todos non vamos a colocar con antidepresivos, non? Baixo unha depresión e baixo control médico, pois evidentemente se debe aceptar o receta e tal. Que hai algún médico que receta ou algún especialista que receta o consumo ou incluso... Pero se facilita desde el propio centro y luego hay que decir también que no todas las marihuanas son iguales. Es decir, que hay determinadas plantas que son cultivadas ex profeso para temas médicos que no son las que se venden por ahí adelante y las que van a encontrar. Es decir, hay que dejárselo claro. En eso estamos, non? É dicir, o Grupo Évito que está agora intentando é sempre, nós temos que, entre comillas, temos que dar unha visión conxunta das dúas sustancias, pero realmente o que intentamos é concienciar a población de que durante esta década non se estuveron facendo ben as cousas e é intentar revertir eso, non? É dicir, de que realmente fumar cannabis ten unha serie de repercusións moi negativas para a saúde e que non se debe nin fumar tabaco nin fumar cannabis e moito menos as dúas sustancias xuntas. Como facelo? Bueno, pois un pouco que nos reunimos en este momento é intentar formar os medios de comunicación, é dicir, queremos que os periodistas, en este caso, o mensaxe que chegaron a lanzar non é correcto, moitas veces pola propia desinformación dos propios periodistas, ou moitas veces por buscar o titular fácil, non? É dicir, o que se fai con un experimento cunha rata non se pode decir que fumar porros cura el cáncer. Pois iso é crear unha expectativa en persoas que teñen cáncer que logo evidentemente poden comprobar que non é certo, non? Entonces creemos que a formación dos medios de comunicación é moi importante, darlles información realmente do que está pasando e entonces hai un grupo que vai elaborar ese tipo de traballo. Por outro lado, donde se está dando maior consumo, inda que parezca increíble, é no colectivo universitario, é dicir, ou son os propios universitarios os que máis cannabis están consumindo xunto a marihuana e, polo tanto, ver como facemos programas para que chegar á universidade, o cal é moi difícil, porque son adultos, porque as universidades funcionan unha maneira de funcionar moi distinta a un centro educativo, e entonces chegar á universidade é un dos retos, a ver se a través de cursos ou a través de campañas, e hai un grupiño de profesionales deste grupo que vai traballar eso, e por outro lado, evidentemente, está o traballo cos adolescentes, non? E cos pais, é dicir, como como darlle esa información do que realmente está pasando aos adolescentes e aos seus pais. E, bueno, iso son un pouquiño os 3 grupos de traballo nos que distribuímos que estuvemos valorando e facer a distribución do traballo nos distintos membros do grupo.
Bueno, pois con este inciso final rematamos o programa. Como estuvemos vendo ao longo de todo o programa, o uso de internet non é que sexa malo, pero por suposto hai que ter moito cuidado co que están facendo os adolescentes mentres os pais non os vean. É dicir, é moi fundamental que os pais vixíen os contidos que ven nese tempo de ocio que lles deixan para internet e, por suposto, ter moi en conta que un neno de 11 ou 12 anos non é lóxico que teña un teléfono móvil con datos. Moitas grazas, Concha, Manuel e Patricia por vir hoxe. Moitas grazas a vos tamén por atendernos. Vémonos xa no seguinte programa. A Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. Patrocinan este programa.